Bienvenidos otra vez a Ponte o Día, en este caso Ponte al Día, ya lo saben ustedes, para toda Galicia. Estamos en las Rías Altas de Narón, porque tenemos que hablar con un hombre de Ferrol. Él es Iván Rivas, do BNG de Ferrol, concelleiro. Buen día y bienvenido. Buen día, muchas gracias por vuestro convite a este nuevo proyecto mediático que creo que puede ser muy interesante para la comarca de Ferrol. Pues intentaremos que este proyecto, que es Sete Global TV, a Televisión de Galicia para o Mundo, chegue a moitos sitios e que poida facer esa labor social para que nace. Iván, contame como está Ferrol, dende o teu punto de vista, dende o BNG. Bueno, pois, Ferrol, eu sempre digo que creo que é unha cidade referencial, non só para min, nin só para os veciños e veciñas desa cidade, sino para todo o país por moitos motivos, non? Eu creo que é unha cidade deste punto de vista urbano espectacular, é unha cidade que ten uns contornos paisaxísticos tamén que creo que son a envexa de moitos lugares, e creo ademais que é unha referencia porque a relación que mantén unha administración como é a administración estatal condiciona moito a realidade social, económica, cultural e política da cidade de Ferrol e do conxunto da comarca. E, por tanto, penso que moitas das cousas que acontecen en Ferrol teñen despois o seu eco no conxunto do país. E, por iso, penso que é interesante saber que é o que acontece en esta cidade e no conxunto da súa comarca. Casi un ano de goberno do PP, que ganou por maioría, vos crecichedes con un concelleiro. Como ves a cidade de Ferrol en este casi un ano que leva gobernando o PP, que o que están feito ou que non se fai? Bueno, eu creo que estamos nunha especie de inercia. Hai que lembrar que o Partido Popular que goberna a día de hoxe a cidade co alcalde, co señor Rei Varela de alcalde, non é a primeira vez que o fai. Xa temos experiencia dun período 2011-2015 nunhas condicións similares, co tamén cun goberno de maioría absoluta e dirixido pola mesma persoa. Por tanto, eu que agardaba que, cando menos, nesta segunda experiencia, pois o resultado ou a previsión de actuación fose, cando menos, en certa medida, diferente ao que tiña acontecido en 2011-2015, porque si creo que algunha conclusión podemos tirar deses 4 anos de maioría absoluta do Partido Popular é que a realidade da cidade é unha realidade peor que a que tiña cando se iniciou ese mandato. Neste período de case un ano, o que estamos a ver é que as decisións que se están a tomar están a reproducir moitos dos criterios adoptados durante aquel período de 4 anos. E creo que, desde o noso punto de vista, eso é un erro. E nese senso, estamos intentando que o Partido Popular e o alcalde da cidade reconduza moitas desas decisións que está intentando implementar ao longo destes 9 meses, porque se algo creo que necesita Ferrol é romper coa inercia do pasado, con todas aquelas decisións que nos ten traído até aquí, e aproveitar esas potencialidades das que falaba o principio, na miña primeira intervención, para facer de Ferrol esa cidade que todos e todas agardamos que sexa unha referencia, non só para a comarca, sino para o conxunto do país. Ferrol, parece ser que ahora dende a Xunta se han firmado unos convenios co Concello, vai vir bastante diñeiro para aquí, cousa que non pasaba a fallanos. En que se va a utilizar ou en que se pensa utilizar, sabe? Bueno, primeiro, eu creo que eso de que vai ir bastante diñeiro depende de que no valore, non sei se te refires á administración estatal, se te refires á administración autonómica. En calquera caso, creo que cando menos deberíamos ter en conta dúas circunstancias. Primeiro, que os convenios, supostamente convenios, que a día de hoxe tampouco teñen unha consignación específica en algúns deles para poder implementarse e facerse realidade coa Xunta de Galiza, conlevan que o Concello de Ferrol asuma a responsabilidade do 50% dos gastos que veñen consignados en eses acordos. Creo que non é excesivamente ecuánime que unha administración como a Xunta de Galiza, que ten un orzamento anual que ronda os 9.000 millóns de euros, e unha administración como o Concello de Ferrol, que ten un orzamento que a día de hoxe, nos últimos que se nos acaba de presentar, están os 90 millóns de euros, teñan unha relación tan ecuánime, ou máis que ecuánime, no, na
sino que o reparto sexa o 50% deses investimentos. Sobre todo, si temos en conta o pasado, e si temos en conta que os investimentos que se teñen realizado na nosa cidade durante os últimos anos brillan pola súa ausencia. Por tanto, creo que a Ferrol ten unha débeda histórica que a Xunta de Galiza e a Administración Estatal teñen que empezar a asumir como unha responsabilidade para poder resolver moitos dos problemas que ten esta cidade. E por último, penso que é necesario decidir cales son as prioridades. E con ese diñeiro que poida chegar de outras administracións, decidir en que temos necesidade de invertir de maneira máis urxente os recursos cos que poidamos contar nunha cidade que ten moitísimas carenzas tanto no desenvolvemento de obras, de investimentos, recuperación das rúas, do estado de deterioro que teñen os seus edificios, pero tamén na prestación dos servizos que temos obriga de dar aos veciños e veciñas da nosa cidade. E creo que nese aspecto, o feito de que carezamos dos funcionarios e funcionarias para poder desenvolver ese traballo, debería ser unha das prioridades da administración local neste momento. La pregunta que te iba a hacer é en que se debe de gastar eses cartos, deixaches un pouco claro, máis servizos e que haxa personal. Donde falta personal? Bueno, si temos en conta que o Concello de Ferrol ten unha relación de postos de traballo na cal en números gordos estamos a falar de cerca de 250 persoas e cerca de 130 son vacantes, pois obviamente falta personal en todas partes. E se ao mesmo tempo as decisións que está tomando o Partido Popular non consiste en repoñer eses postos de traballo, sino en contratar persoal eventual, é dicir, persoal a dedo, que non está ao servizo dos veciños e das veciñas, sino do goberno que escolle a ese personal, pois obviamente os problemas non se van a resolver. E se ao mesmo tempo seguimos na dinámica de seguir facendo contratacións externas para os servizos máis básicos como a recollida de lixo, o mantemento de zonas verdes ou incluso a xestión do ciclo da auga que inclúe abastecemento, saneamento e depuración, e está supoñendo cada vez que o servizo sexa peor pero o custe cada vez sexa maior, obviamente parece un pouco contradictorio ou absurdo que reproduzamos ese modelo novamente, tendo a experiencia de todos estes anos e sabendo cales son as súas consecuencias. Parece lógico que, cando menos, empezar a experimentar algunha alternativa que pase pola municipalización deses servizos, contratando personal, xeraremos emprego, melloraremos o servizo, porque, cando menos, reduciremos o custe de ter que contar co beneficio industrial que esas empresas, e que non son empresas pequenas, normalmente son grandes transnacionais que prestan eses servizos, xa non teremos que asumir eses sobrecustes e poderemos facer o esforzo donde realmente o temos que facer, que en resolverlle os problemas a xente, neste caso, da cidade de Ferrol, e ademais, ao mesmo tempo, resolver un problema estrutural desta cidade que é a xeración de emprego, non? Creación de emprego nunha cidade que ten que facelo por moitas outras vías, pero nas administracións, neste caso a administración local, creo que ten que ter tamén un compromiso para actuar neste ámbito que é tan importante para esta cidade. Iván, ti potenciabas agora que necesitamos crear o emprego, pero que fai falta personal laboral no Concello, que non se ha contratado, pero non é unha cousa de agora. Eso fai 8 anos que veñen gobernando outros gobernos, que non se foron o PP, e tampouco o fixeron. Por qué? Porque non son 8 anos, porque, como che decía, creo que a deriva máis grave empezou en 2011, cun goberno de maioría absoluta do Partido Popular, e coa implantación dunhas directrices por parte da Administración Estatal, que é a famosa Lei de Estabilidade, que eu chamo Lei de Austeridade, que obrigou a transformar aquelo que en aquel período estábamos todos constantemente falando del, que era a crise financiera, prima de risco, e todas aquelas circunstancias que fixeron que transformásemos a débeda privada, sobre todo das entidades financieras, en débeda pública, a través de unha lei, como digo, que é a Lei de Estabilidade, que é derivada daquela modificación famosa da Constitución e que establecía como prioridade das administracións públicas o pago da débeda. E obrigaba a concellos, como concellos de Ferrol, que non tiñan unha débeda excesiva, a contratar
préstamos con entidades financieras con intereses altísimos y obligaba a desenvolver procesos de externalización, privatización y reducir, adelgazar así las administraciones públicas. A consecuencia de ese proceso, que empieza, como digo, en 2011 y llega ate os nosos días, é que nos atopamos con una administración, en este caso una administración local, pero podríamos hablar de otras administraciones, que a día de hoy ten una falta de personal evidente. O Concello de Ferrol, desde el punto de vista orzamentario, ten una singularidade que explica moito e é un exemplo moi evidente de que é o que está a acontecer. O capítulo 1, que é o gasto de personal, non chega nin o 30%. O capítulo 2, dos orzamentos municipais, que é onde se contratan todos eses servizos a través de empresas externas, supera os 40 millóns de euros. Isto é unha anomalía nunha administración pública. Unha administración pública, por definición, é unha entidade que ten traballadores públicos. E, por tanto, o gasto maior dunha administración pública é sempre o capítulo 1. No Concello de Ferrol isto é unha anomalía, como digo, e, por tanto, penso que é necesario correxilo. É certo que este proceso que empeza no ano 2011, sobre todo, se acentúa a partir do ano 2012, chega até uns nosos días e pasaron por aí diferentes gobernos. En calquera caso, eu que si creo que tendo unha experiencia, creo que suficiente, de máis de 10 anos, algunha lección teremos que aprender. E se volvemos a repetir as decisións que tomamos en 2011 e que reproducimos de maneira constante en todos estes anos, pois parece que pouco aprendimos, non? E por iso insisto en que Ferrol necesita que creemos postos de traballo dentro da administración e que empecemos a tomar decisións no senso de xestionar servizos que, por exemplo, compartimos con concellos como Narón, como a xestión da depuración, que ten uns custes exorbitados, ou como o lixo, que é o contrato máis caro que ten esta cidade, e leva sin contrato, é dicir, sin case unha regulación asustada á normativa desde o período do Partido Popular, que empecemos a experimentar, cando menos, a posibilidade de que eses contratos se presten pola administración. E, como digo, penso, desde a nosa posición, que sería un servizo mellor, porque teníamos unha relación directa con que non presta que a administración e xeraríamos emprego, que creo que son dúas circunstancias importantes e que sería bo que empezáramos a tallar. Que é o que pasa en Ferrol? Que hai tanto comercio cerrado, tanto baixo sin utilizar, que baixou de 110.000 a 70.000 habitantes, que a xente veu a Narón, moitísima xente nova veu a vivir a Narón porque era máis barato e porque unha época onde non se podía tampouco ni poñer ascensores, ni xuntar dos edificios, porque patrimonio non o permitía en Ferrol, no centro de Ferrol, no barrio da Magdalena. Que o que pasa realmente? O que o que hai que facer para que Ferrol volva a ser a cidade que foi? Bueno, a ver, eu creo que hai, por unha parte, un contexto xeral que creo que a ninguén se nos escapa, non? Ferrol é unha cidade que a administración estatal decidiu pechar os seus asteleiros e decidiu confinar o maior centro de producción e de xeración económica que existe na cidade e na comarca, que son os asteleiros da Ría, non só o asteleiro de Ferrol, sino tamén o asteleiro de Fene, e circunscribilo ao ámbito militar. Iso nos ten levado a unha crise económica brutal, a que se suma a crise financiera de 2008, a que se suma a crise da COVID de 2019, e nos leva a ter ese contexto que creo que vai sendo hora de que empecemos a revertir, sobre todo porque temos as infraestructuras necesarias para poder facelo. Temos uns asteleiros que creo que son a envexa de moitos territorios e de moitas cidades de Europa. Temos o persoal capaz para poder desenvolver eses traballos e, ademais, estamos a falar dun sector económico que é unha industria de enclave. É algo equivalente ao que pode ser Citroën en Vigo. Por tanto, parece un pouco absurdo que renunciemos nos mesmos a poder desenvolvernos en todos os ámbitos e, sobre todo, no ámbito da construcción naval civil, como están facendo en Holanda, como están facendo en Italia, construindo cruceiros, construindo buques offshore, e que xera unha diversificación industrial en sectores do metal, en sectores da madeira, en tantos e tantos sectores, que é absurdo, insisto, en que renunciemos a facer eso e, por tanto, é necesario crear ese complexo integral do sector naval que permite a esta cidade, a esta comarca, deixar de facer o que sabe facer. Por outra parte, e de maneira xa moito máis circunstancial, existen as políticas que podemos desenvolver desta administración local. Eu, por unha parte, non teño
discrepo de que houvese un trasvase de poboación entre Ferrol e Narón. Aquí o que ten acontecido, e se podemos mirar as estadísticas... Non morreron tantos en Ferrol, eh? Non, pero se miramos as estadísticas, podemos comprobar cal é a evolución da poboación de Narón e a evolución da poboación de Ferrol, non é un trasvase equivalente. É dicir, Ferrol estivo perdendo, ahora o IGE modificou a maneira de facer o cálculo e creo que o que ten interese é saber cal é o censo real, que os datos que nos dá o INE de maneira trimestral, pero se facemos un análise ano a ano, sobre todo da última década, de cal é a poboación de Ferrol e cal é a poboación de Narón, podemos comprobar que Ferrol estaba perdendo alrededor de 1000 habitantes ao ano e Narón, no mellor dos anos, está a incrementar entre 100 e 200. Por tanto, non hai un trasvase directo. O que está acontecendo, como acontece en outras conurbacións do país, e xunto, e tendo a circunstancia da crise económica na que estamos a vivir na comarca, é que a área urbana se está constituindo nunha conurbación. Poño o exemplo de Coruña ou poño o exemplo de Vigo. Coruña está nun proceso de estabilización, non está en proceso de decrecemento porque non está no contexto que estaba intentando describir antes da cidade de Ferrol, e o que medra son os concellos limítrofes desa contorna. Algo similar pode acontecer en Vigo, e a única circunstancia, o único elemento diferencial en ese desenvolvemento no conxunto do país é Pontevedra. E podemos empezar a preguntarnos por que iso acontece. Pontevedra é unha cidade que cando Ferrol no ano 1999 ronda os 80 e pico mil habitantes, Pontevedra está cerca dos 70 mil habitantes. Pontevedra a día de hoxe está próxima aos 100 mil habitantes e Ferrol está próximo aos 60 mil habitantes. Podemos pensar que estamos recorrendo camiños contrarios. E desde o punto de vista das políticas municipais, cales son as diferenzas que hai entre o que se fai en Pontevedra e o que se fai en Ferrol? Parecen moi obvias, non? En Pontevedra se desenvolveu unha política destinada ou coa orientación de recuperar espacio público, crear espazo público de calidade. Eso xenera que se incremente o interese por rehabilitar zonas como o centro histórico da cidade de Pontevedra. E Ferrol decidiu asumir como objetivo totémico o coche e que a necesidade de aparcar parece que unha especie de obsesión dos gobernos locais. O feito é, ou a realidade é, que a deriva que están collendo todas as cidades europeas é xustamente a contraria: crear espazo público de calidade, que fomente o comercio, que recupere, sobre todo, a hostelería, que cree espazos residenciais que sexan agradables para vivir, con arbolado, con zonas verdes, con espazos onde non teñamos que preocuparnos se temos que mirar por onde veñen os coches ou non, e que permitan, por exemplo, que os nenos e nenas poidan ir camiñando eles sós os seus centros de ensino. Iso, que en Pontevedra foi unha pioneira no desenvolvemento destas políticas, é o que está facendo a maior parte das cidades europeas. Creo que en Ferrol vai sendo hora de que empecemos a recorrer ese camiño, porque levamos, creo, máis de 20 anos de retraso. E quizáis iso, complementado co outro, obviamente, isto non vai a resolver o problema económico da cidade, pero sí complementado co outro, nos pode dar unha perspectiva de futuro para unha cidade que creo que ten unha materia prima excepcional, porque o centro histórico da cidade de Ferrol é espectacular, o barrio de Ferrol Vello é espectacular, o que temos detrás do muro do Arsenal é espectacular, e o contorno paisaxístico que temos de praias e espazos na zona rural, creo que son a envexa de moitas cidades, non? Dende logo que sí. Por último, vemos que sí, Pontevedra creceu, se fixe unha cidade sobre todo para o viandante, para a persona que camina, ademais, o pasa ben, aparte que é llana, está moi ben, e fíjate que Ferrol é mellor, porque está mellor trazada que Pontevedra, e se están facendo cousas, peatoniles e demás, peatonalizar todo, pero aínda falta, quizás, mantener mejor las calles, ciertas cosas que non se están haciendo, e se ve cada día, ¿no?, el deterioro das calles.
¿Por qué no se gasta el dinero en eso? Bueno, creo que... ¿O por qué no se gastó hasta ahora? Claro, creo que ti ahora estás haciendo... comentando dous aspectos que creo que son moi importantes. Primeiro, a necesidade de ter un proxecto de cidade, ¿no? Parece un pouco... parece que unha especie de polo sin cabeza, o feito de cortamos esta rúa, aquela queda aberta, e aí non sabemos que pasa en Semana Santa, non sabemos que pasa no verán, sinalizamos cunhas vallas, cunhas sinais, é todo un pouco caótico, un pouco caótico. E iso non é un proceso de penalización, iso non é un proceso de recuperación do espazo público, iso é unhas decisións que, que pretenden xustificar unha deriva que, como explicaba antes, se está a dar en todas as cidades europeas adoptando decisións que o único que xeneran é máis caos. Porque, claro, se ti non defines, por exemplo, un ámbito determinado e dis, bueno, miren, a partir de agora, en este ámbito, o tráfico vai estar limitado. Só poderán entrar mercancías, servizos de urxencias... A xente sabe que en ese ámbito non pode circular. Pero se nese ámbito tú defines unhas rúas peonís, outras que son de tráfico rodado e cambias moitas veces o sentido da circulación, o que provocase un caos circulatorio. E é un pouco a falta de proxecto de cidade o que nos está levando a esta situación. Por outra parte, obviamente, nunha cidade como Ferrol é necesario un proxecto de urbanización de todos eses espazos, que debería ir complementario a outra decisión, o proxecto de cidade. Por que digo isto? Porque, claro, pensar en desenvolver ou en recuperar ou reurbanizar rúas da cidade de Ferrol con materiais que están sometidos a un tráfico rodado permanente e constante, pois o que xenera é deterioro. E a solución que se atopa para que eso non aconteza é o emprego do formigón como un material case que permanente e constante nos proxectos de urbanización da cidade de Ferrol. Que acontece? Que o formigón ten uns problemas de deterioro producto do uso que xenera un desgaste permanente. E o podemos ver en rúas da cidade de Ferrol que poden levar 10 anos abertos ao tráfico despois dese proxecto de renovación e teñen un deterioro avanzado. Por tanto, creo que é necesario ter ese proxecto de cidade e, en función dese proxecto de cidade, desenvolver eses proxectos de urbanización que ti estabas a explicar de maneira tan clara, pero que creo que todos os veciños e veciñas de Ferrol o vemos durante todos os nosos días, pero que levamos moitos anos vendo ese deterioro da cidade. E penso que outra das necesidades máis urxentes que ten esta cidade como proxecto colectivo. Non quería terminar sin saber, dende o teu punto de vista de Ferrol, como ves a política nacional que estamos a vivir neste intre, o que está pasando en Madrid cando vemos o Congreso, que é un rifirrafe todos os días, non? Bueno, a ver, eu creo que o que está acontecendo fundamentalmente é que por parte de unha organización política non se aceptan os resultados electorais e que o Partido Popular está obsesionado en cuestionar as decisións que se toman de maneira lexítima por outras organizacións políticas, que creo que isto é a base da política, a negociación, o acordo, e poder levar eses acordos adiante. O Partido Popular nega a posibilidade ou nega os resultados electorais que deron un determinado goberno, e ese goberno está aplicando eses acordos con outras organizacións políticas e pretende judicializar procesos que son políticos. É curioso como para o Partido Popular un instrumento de confrontación política a judicialización, para ser claros, da lei da amnistía, pero en Galiza, por exemplo, que os xuíces estén a desbotar todos os proxectos de parques eólicos que son autorizados pola Xunta de Galiza é unha politización da xustiza. Por tanto, para o Partido Popular en Madrid se pode judicializar a política, pero en Galiza hai que separar a xustiza da política. Bueno, creo que é necesario ter en conta, e sobre todo non só polo que está acontecendo en Madrid, eu creo que debemos ter en conta cal é o contexto mundial no que estamos inseridos a día de hoxe, e temos que empezar a ser un pouco cautos e cautas nas cousas que decimos, e empezar a pensar que a solución aos problemas é sempre a negociación,
o acordo e a política como instrumento de resolución de problemas, non de xeración de eses problemas. Iván, gracias por estar connosco. Veremos temas por aquí en as tertulias e demais, nos debates, a seguir traballando para que Ferrol funcione mellor. Grazas a vos por convidarme e animarvos a este proxecto mediático que agardo que teña un bon futuro. Vostedes non se vayan porque temos teatro cos Bucaneiros.